A Deputación de Lugo iniciaba este benres a construcción do centro de mayores de Guitiriz. O seu presidente José Tomé e a alcaldesa guitiricense Marisol Morandeira supervisaban o comezo das obras nas que se investirán. 2 millóns de euros. A residencia sita no centro urbano fronte á Casa do Concello dispón de 23 habitacións dobres para dar a cubillo a 46 persoas. O edificio estará dividido en catro plantas nas que se distribuirán os dormitorios, salas de convivencia e de actividades, comedor, lavandería e demais servizos. Para cubrir as necesidades dos maiores se crearán postos de traballo directos que darán cobertura 24 horas do día como a no resto dos centros da rede asistencial da Deputación. O prazo de execución das obras é de 18 meses. A Deputación tivo que redactar de novo o proxecto da residencia de Guitiriz tra o colapso da Casa da Botica por mor dun temporal un plan validado por Patrimonio da Xunta no que quedan integrados os elementos de interese patrimonial da antiga casa da botica, o reloxo de sol, as xambas e a lareira.